Ola, benvidos a Orixe e Calidade. No programa de hoxe falaremosles da conveniencia de facer un primeiro aclareo de brotes na viña. Tamén da visita que realizaron os alumnos da Facultade de Ciencias Gastronómicas do País Vasco, a DO Rías Baixas, e de 3 sumilleres do Salnés que participarán no Nariz de Ouro en Madrid. Comezamos. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Entre outras labores, resulta interesante estes días facer un primeiro aclareo de brotes na viña. Trátase de ir eliminando as xemas que nos estorban. Disto falamos co técnico de campo Xaquín Martínez. Unha das primeiras operacións en verde que podemos realizar no viñedo é o aclareo ou selección de brotes. Todo apunta que nesta campaña a fertilidade vai ser normal, polo que é interesante facer agora esta labor. Estamos deixando un número de xemas un pouquiño alto a expensas de saber a fertilidade. A fertilidade é o número de racimos que están salindo por brote. Este ano pois apunta a unha fertilidade normal, vemos moitos racimos de moitos brotes de 2, 3, entonces eso que facemos é un primeiro aclareo de brotes porque non necesitamos tantos brotes para chegar ao obxectivo de kilos. Se víramos que despois en floración temos unha boa floración, pois incluso faríamos un segundo pase onde sacaríamos xa parte dos brotes para chegar a unha cantidade de colleita suficiente, pero sin demasiada, para que os que queden pois que sean, que sean vigorosos e que teñan potencia suficiente como para alimentar eses ácidos. Se polo contrario tuveramos unha fertilidade baixa, pois deixaríamos algún brote máis para compensar eses poucos racimos pois con número de brotes, non? Do que se trata é de evitar amoreamentos, sobre todo nos viñedos en espaleira. Nós aquí na espaldera temos un obxectivo de deixar, como é unha espaldera de alta densidade, que temos moitos metros lineales, pois temos un obxectivo de deixar en torno de 8 a 12 brotes por metro lineal. Entonces, pois a consigna que lle dou aos meus compañeros é, pois mira, entre planta e planta pois hai 2 metros, en 2 metros temos que deixar en torno a 24 brotes. Cales sacamos? Primeiro os que salen da madeira vella e despois nas partes onde están máis amontonadas. Pois é un pouco a consigna para que sea sencillo e fácil de facer. Eso pode facer calquera na súa viña. Tamén é interesante facer esta labor nas parras, xa que vai facilitar a ventilación e a luminosidade no entorno do acio. Pois aquí nunha parra, aquí pois deixamos xa un pulgar cando podamos, están nos salindo 4 brotes. Despois destes 4 brotes, pois vamos a elixir os 2 que máis nos gusten para a poda do próximo ano. Entonces neste momento pois é moi sinxelo sacalo. E despois, a parte de aquí que non nos interese, pois xa podemos ir sacando, entonces vamos a ter un aclareo de brotes sencillo, xa non nos van a estorbar para despois. E despois, pois, isto repetiríamoslo pois en todos os... Aquí temos outro pulgar, entonces estes pequenos podémoslos ir sacando ahora dunha maneira sencilla. O que podemos ver é que se en algunha xema que ten, por exemplo nesta, que ten un exceso de vigor, que onde saliron as dúas xemas, pois sacamos unha,
Entonces, pois aquí vamos a deixar os brotes suficientes e non nos vamos a ter problema. Como vedes, ahora é sencillo, rompe moi fácil co dedo, entonces pois é unha labor relativamente rápida. Tradicionalmente isto xa se facía, pero únicamente se sacaba pois prácticamente a parte do tronco, a parte que viña solo para baixo. Agora pois somos un pouquiño máis ambiciosos nesta clareo de brotes porque vemos que é unha práctica de cultivo pois que é moi interesante, porque vamos a favorecer a ventilación e a luminosidade de todo o entorno do acio. É importante ter en conta que se deixan madurar todos os acios, isto minguará a calidade da uva e, ademais, os brotes perderán vigor, o que podería prexudicar a produción durante varios anos. A veces pode decir, estou tirando racimos ao suelo, pois a cantidade de racimos que estamos tirando ahora non é unha merma de colleita, senón os que quedan pois vanse a desenrolar mellor, van ser máis grandes, van ser máis fáciles de coidar, porque tamén estamos ventilando, estamos sacando aparellotamento, sobre todo en viñedos vigorosos. En viñedos que non son vigorosos, en cepas que polo que fora deixaches demasiada vara, pois tamén facemos un aclareo de brotes. Xa vemos que os brotes non se desenrolan ben, que temos moitos brotes e van quedar raquíticos, pois sacámoslle pois un porcentaje, pois mitad deles, un de cada 3, ou o que a propia cepa che vai dicindo. Entonces os que queden pois van a ser brotes vigorosos, vamos a ter unha planta sana, senón pois se ten demasiada carga e a propia planta non pode con eles, ela mesma se vai desvigorizar e os que quedan pois estamos buscando un problema que vamos a repetir no tempo próximo ano. Outra labor a ter en conta estes días é a xestión da cuberta vexetal, que comeza a ser unha competencia para a vide. Xa levamos pois xa prácticamente 10 días con norte, xa non chove, con extraemos xa a cantidad de auga no suelo, entonces a partir de agora pois sí que é interesante pois nesta semana, ou que non o fixo xa, non destruir, pero sí segar a cuberta vexetal, a erva do suelo, co motivo de que hasta ahora pois as plantas estaban tirando das reservas que tiñan, non se estaban alimentando do suelo. A partir de ahora, no momento que xa temos máis de 10-15 centímetros, xa a propia folla xa empeza a xerar fotosimilado, xa empeza a traballar para ela, entonces pois sobre todo nos terrenos máis pobres que non teñan moita competencia ao suelo. Agora tamén é un momento idóneo para incorporar nitróxeno e magnesio ao solo. Nas viñas que son así máis pobres, onde tiñamos programado un abonado de cobertera de primavera, pois o momento sería agora, nesta quincena que comeza agora, pois sería o momento de facer unha aplicación dun abono de cobertura, sobre todo nas zonas onde pois estea limitado en nitróxeno ou en magnesio, que son os abonos que deberíamos botar agora porque son os máis lábiles, os que máis se lavan, non? Os que son máis solubres no suelo. Eses abonos incluso non sería imprescindible incorporalos, porque prácticamente co rocío ou cunha pequena precipitación xa se incorporan ao suelo e non faría falta roturar o suelo. Desde o punto de vista sanitario, de momento non se están a ver problemas, pero hai que estar alerta. Detectamos xa a primeira mancha de mildio, eso quere decir que se empeza o ciclo, hai que estar alerta, pero as condicións climáticas non son propicias para que o fungo se desenrole dunha maneira virulenta. Hai que ter unha estrategia preventiva, pero tampouco fai falta ser moi intensivo, por decirlo así. Un tratamento que se faga ahora pois pode aguantar perfectamente 12-14 días. Tamén porque o tamaño do brote, como non está facendo moito calor, non está medrando rápido o brote. Entonces, ao non medrar rápido, pois queda protegido. Incluso nós estamos dando pois un sistémico porque para proteger toda a vegetación, pero incluso se podría dar un produto penetrante debido a que o crecemento do brote non está sendo demasiado exponencial, por decirlo así. O vento está a entorpecer a aplicación dos tratamentos, por iso hai que extremar as precaucións. Un dos problemas que está habendo non se pode tratar polo vento que está facendo, non? Entonces habría que esperar a que amainara un pouquiño o vento para facer unha aplicación correcta. E se polas circunstancias que tes, pois tes que tratar pois cun pouco vento, pois tomar as precaucións que teñas, como boquillas antideriva ou tratar a pistola para que realmente o produto que aplicas vaya a donde ten que ir as follas e non á casa dos veciños, como pode pasar en algún caso. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta,
Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. A denominación de orixe Rías Baixas recibiu estes días os alumnos da Facultade de Ciencias Gastronómicas a Basque Culinary Center do País Vasco e visitaron varias adegas desta denominación e ademais participaron nun show cooking cos cociñeiros do Grupo 9. A Facultade de Ciencias Gastronómicas Basque Culinary Center do País Vasco regresou estes días á de Rías Baixas para continuar coa súa formación nos viños desta denominación. O grupo estivo formado por 98 alumnos do grau de Gastronomía e Artes Culinarias e 3 profesores. O luns achegáronse á subzona do Salnés, onde visitaron as adegas Martín Codas, Pazo Baión, Pazo Señoráns, Agnus Dei e Mar de Frades. O martes visitaron as subzonas do Rosal e o Condado as adegas Terras Gauda, Valmiñor, Lagar de Fornelos e Laval. En primer lugar, yo creo que estamos dándoles a conocer a los posibles prescriptores del futuro pues todas las posibilidades que entrañan los vinos de la denominación de origen Rías Baixas en su propio territorio. Con lo cual yo creo que tiene ese punto de vista pues positivo en la medida en que los estamos trayendo aquí, los estamos empapando en su primer año de carrera. En segundo lugar, porque aparte de que se lleven la percepción de las diferencias que hay en Rías Baixas, nosotros también entendemos que es una manera también de conocer a sus gentes, de conocer sus vinos, y que bueno, pues el día de mañana, cuando todos estos muchachos terminen sus carreras, pues evidentemente pues van a tener guardado en ese cliché pues ese primer viaje de fin de curso de su primer año de carrera, con todas as consecuencias e as ventajas positivas que tiene. Nesta viaxe de aprendizaxe, os alumnos da Basque Culinary Center tamén se achegaron ao mundo marisqueiro na Ría de Arousa. Ademais, tiveron oportunidade de comprobar a maridaxe de máis de 20 marcas de viño Rías Baixas con outros produtos galegos de calidade nun show cooking na adega Lagar de Pintos, en Ribadumia. Alí estes futuros profesionais da restauración tomaron contacto con destacados cociñeiros do Grupo 9 encabezados por Pepe Solla. En este acto concretamente pues conocen Rías Baixas con todos sus matices, con todas sus diferentes áreas y pueden comprobar el maridaje tan perfecto del Rías Baixas pues con los frutos del mar, con las conservas gallegas también de tanta calidad. Y aquí en este momento pues están probando desde maridaje con ostras, con el pulpo a la gallega, con lo que es una cachucha bien preparada, una empanada de carne, una empanada de souvas, una empanada de choco. Bueno, pues están comprobando y deleitándose estas maravillas que nuestra cocina produce. Esta viaxe de aprendizaxe da Basque Culinary Center estivo apoiada e organizada pola de Rías Baixas dentro do seu programa de promoción previsto para este ano, no que se inclúen sobre todo accións encamiñadas a dar a coñecer os seus viños fora de Galicia e incluso de España. Cada vez más el peso de las actividades de promoción que realiza el Consejo Regulador se orienta a mercados exteriores. Evidentemente, estos mercados no vamos a descuidar Galicia porque es lógico que nosotros queremos seguir siendo fuertes en nuestro territorio, potenciando el consumo en nuestro territorio, pero tendremos que diversificarnos hacia España, el resto de España y sobre todo pues hacia el extranjero. Este año vamos a llevar a cabo muchísimas actividades de promoción, pues en Canadá, en Irlanda, en el Reino Unido, en Países Bajos, en los países nórdicos, en la campaña de Estados Unidos, México, China, Japón, etcétera, ¿no? Con lo cual, bueno, pues todas las actividades formativas que también llevamos años realizando pues en las escuelas de alta hostelería de Suiza, todo ese tipo de actividades, Alemania también, todo ese tipo de actividades vamos a seguir haciéndolas, pero con muchísima más fuerza, ¿no? Ya con un presupuesto importante orientado a los mercados a promover la penetración de los vinos de Rías Baixas en los mercados internacionales y evidentemente seguir manteniendo pues esa cuota o hacer crecer esa cuota de consumo en Galicia e lógicamente pues en el resto de España, ¿no? Na organización desta viaxe o Consello Regulador contou coa colaboración da Deputación de Pontevedra e da Consellería do Medio Rural e do Mar. Na final de Nariz de Ouro estarán nesta edición 3 sumilleres do Salnés: Olga Rodríguez, José Luis Aragunde e Eduardo Camiña. Con eles estivo Orixe e Calidade. Con máis de 20 anos de experiencia, Nariz de Ouro está considerada como unha das competicións de sumilleres máis prestixiosa de España. Máis de 400 profesionais en activo do sector compiten cada ano por alzarse con este galardón. E este ano, entre os 73 finalistas, hai 3 veciños do Salnés: Eduardo Camiña, de Meaño, sumiller no Abastos 2.0 de Santiago; José Luis Aragunde, xerente da Vinoteca a Ribeira de Ficiñáns de Cambados; e a súa muller, Olga Rodríguez, xerente da Despensa do Ribeira. Moi contento porque, estás entre xente que, bueno, do mismo gremio,
coñeces a xente nova, xente de outros anos, que eu xa estuve o ano pasado. Claro, estamos contentos porque, vamos, a posibilidade de ganar un premio como este sempre che dá un pouco de caché. Yo nunca me había presentado y este año no me dio otra opción. Me dijo, ya estás apuntada, tienes que ir. Y yo, bueno, pues nada. Fue la primera experiencia que tuve y la verdad que muy buena. Se pasan muchos nervios, pero muy bien. Para mí é un regalo, un pouco con esta edad, un pouco dicir, chegar ali e poder pasar, poder estar aí entre os mellores de España, un pouco neste concurso que ten tantos prestixio, pois é moi importante para a miña carreira, sobre todo para o que me dedico. Con 21 anos, Eduardo Camiña é un dos finalistas máis novos no Nariz de Ouro 2013, un certame onde a idade media dos sumilleres que chegan á final é de 35 ou 40 anos. No seu haber ten ademais o terceiro posto no último campeonato galego de sumilleres. Recoñece que a súa idade fai recear o cliente. Ao final acanse fiando, pero ao principio se que de entrada o mellor é impactante, que un rapaz chegue, unha persona que leva tomando viño o mellor 40 anos, e di, joder, este que leva tomando 20 anos, ora venme de andar vendelo viño a min. Non sei, ao principio é difícil, pero bueno, depois eu creo que a xente acaba entendendo sempre. Eduardo leva desde pequeno empapándose do mundo da viticultura e do viño. Bueno, encima aquí, onde de poder ver un pouco, todo viña ao redor, na miña casa faise viño, tuve a suerte que aquí ao lado teña Xoán Canas, que é Nariz de Ouro tamén, e fui a xuntelo un pouco e dixenlle, a min gusta o tema do viño, teño viño a casa, tal, e dixenme, bueno, pois eu vouche axudar, vamos a intentar levar libros, vamos a intentar tal, e probar cousas, fomos probando cousas, termino o ciclo ano pasado, dáseme a casualidade que vou para a Casa Solla. Pepe Solla tamén é unha persona que sí que me axuda moito en este tema, dá a oportunidade de traballar nos viños ali na súa casa. E agora, bueno, estou traballando en Santiago, teño tamén a oportunidade de seguir traballando cos viños, traballamos todo con viños de Galicia. José Luis e Olga levan xa unha década reuníndose cada semana cun grupo de cata. Probar vinos, estar en el grupo de cata, que todas las semanas, todos los jueves nos reunimos y es con gente que sabe muchísimo, enólogos, bodegueros y gente del mundo del vino. Y gracias a ellos pues empiezas a conocer y a base de probar mucho pues empiezas a distinguir. O estar en contacto con xente que aquí, Cambados, é unha zona de viño por excelencia, pois aprendes moito. A verdade, temos a suerte de que no grupo que temos hai xente que é aficionada e xente profesional deste mundo que está todos os xoves disposto a vir a catar cousas novas. Eso durante 10 anos probando moitas cousas, pois vas aprendendo cousas. Con esta bagaxe van á final do Nariz de Ouro os vindeiros 14 e 15 de xuño en Madrid. Pues complicada, porque va mucha gente muy preparada, la verdad que de toda España hay gente muy preparada y la final la veo complicada, pero bueno, esperamos que este bien. No Nariz de Ouro tamén compiten os viños. Na semifinal de Santiago catáronse uns 40 entre os clasificados para a final vai un Rías Baixas, o Valmiñor 2011. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín! A modo, a miña terra abono é como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dá de Fertimón. Achegámosles agora outras novas do sector. Máis de 50 marcas da de Rías Baixas participaron nun túnel do viño en Sevilla ao que asistiron 500 profesionais entre sumilleres, distribuidores e enólogos. Esta é a terceira vez que esta denominación de orixe participa en Sevilla. En esta ocasión puideronse catar viños das anadas 2012 e 2011, ademais de elaboracións especiais como viños con madeira ou seleccións de anada. Segundo a consultora Nielsen, o mercado andaluz supón un 6,5% das vendas de viño Rías Baixas en España, tendo unha maior presencia nas provincias de Sevilla e Málaga. Un grupo de expertos alemáns que está a traballar en proxecto de desenvolvemento regional visitou estes días a singular finca de Pazo Baión, onde coñeceron en primeira persoa o proxecto enoturístico da cooperativa Adega Condes de Albarei. Nesta visita quedaron encantados coa beleza arquitectónica e paisaxística desta finca, onde visitaron a peculiar sala de cata no interior do Pombal, os viñedos e a rehabilitación levada a cabo polo Premio Nacional de Arquitectura César Portela.
A xornada finalizou cunha degustación do albariño Pazo Baión 2011. Pois ata aquí chega o programa de hoxe, xa saben que Orixe Calidade volve o vindeiro xoves á mesma hora. Ata entón, disfruten da semana. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso os crecementos posteriores. Ven en bolsas hidrosolubles e non hai que medir nin pesar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. Es un producto de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon.